Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. Estamos nunha data sinalada porque xa comezou o curso escolar en educación infantil, tamén nas universidades, e será este xoves cando comece pois en educación primaria e secundaria. Un comezo de curso que seguro que escoitaron falar moito nas noticias porque entra unha nova lei educativa, pero só para os cursos impares, como é a LOMLOE, que convivirá coa LOMCE e que tamén ven sendo noticia polo tema dos recortes de profesorado que moitos centros están se queixando, non só na nosa cidade, senón sobre todo na nosa área metropolitana, tamén a discrepancias entre a Xunta de Galicia e o Goberno Central polo tema desta nova lei, como implantala, incluso o propio Consello de Educación falou de que podía ser un inicio caótico, así que veremos se será caótico ou non, pero temos aquí a 4 representantes que nos poden explicar pois como chegamos a este inicio de curso escolar. Así que saudamos aos protagonistas, os que deben falar e debatir no día de hoxe. En primeiro lugar, saudamos e agradecemos que este moito aquí con nós o xefe territorial de Educación, César Pérez Ares. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Está tamén con nós o presidente da Asociación de Directores de Centros Públicos de Vigo e director do CEIP Chans Benbrive, Juan Carlos Abalde. Que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Tamén está con nós o recén estreado director do Instituto de Chapela, Antonio Vaz. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. E tamén está con nós a presidenta de FOAMPAS Vigo, Iria Salvande. Que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, pois quería que me faceses en primeiro lugar, antes de entrar nos moitos temas que a ver se nos dá tempo a debatir no día de hoxe, de como se chega a este inicio de curso escolar así en xeral. Chegan os colexios e institutos ben preparados ou con todo isto que comentaba no inicio hai moito lío, moita preocupación de como pode ser este curso? O primeiro, que parece que será xa pois con case total normalidade porque a pandemia quedou, parece, noutro lado. Así que veña, por orden de presentación, César, comezamos contigo. Buenos días ou boas tardes a todos. Eu creo que vamos a iniciar un curso, fundamentalmente cunha circunstancia que é a normalidade con respecto aos dous cursos anteriores, por respecto ao tema do COVID. É moi importante porque van a desaparecer todas as medidas que teñamos de protocolo COVID, exceptuando algunha que pode quedar, que pode ser o transporte escolar. En segundo lugar, efectivamente, creo que ti dixeches e pegaches nun tema importante, que vai a ser a aplicación da nova lei, da nova LOMLOE. En tercer lugar, quero destacar fundamentalmente o apoio ás familias que vamos a realizar desde a Xunta de Galicia. Espero que entraremos nese debate, sobre todo na adquisición dos materiais, libro de texto. E, en cuarto lugar, evidentemente, creo que me parece moi importante a aposta por parte da Consellería de Educación e da Xunta de tema de profesorado, ¿no? Que é un tema que a día de hoxe temos cubertas todas as vacantes, temos cubertas todas as plantillas, axustamos, e iso hai que dicilo claramente, as plantillas a antes do que era o COVID, con un aumento de docentes que logo podremos entrar máis en materia. Por lo tanto, non é, se comparamos co resto de cando foi a época COVID, efectivamente, había un número maior de plantillas porque había que facer unhas divisións por parte das instancias e do demais, pero se nos colocamos na prepandemia, a día de hoxe temos máis docentes que tiñamos antes, tanto en primaria como secundaria. E, sobre todo, algo moi importante que me gustaría destacar. En formación profesional, 270 novos docentes. 270 novos docentes que se van a incorporar ahora sobre o que tiñamos anteriormente. Bueno, seguiremos co debate, vamos a dar a palabra para que non sea o única e exclusivamente o monopolizador deste tema, ¿no? O monologuista. Juan Carlos. Boa tarde. Bueno, chegamos a un inicio de curso que é unha nova aventura, son 175 días lectivos que como unha gran travesía, cos seus problemas, coas súas alegrías, coas súas tristezas, principalmente con tres elementos, con ilusión por recibir o día 8 o alumnado, que é o que dá sentido a nosas profesións, con alivio, un pouco porque volvemos a unha etapa prepandémica, volvemos a ese concepto que entendimos e que escoitamos que era a nova normalidade, porque volvemos a unha situación de normalidade, pero nada volverá a ser como antes, eso temos claro. E despois tamén con preocupación porque as nosas escolas poidan responder ás demandas que ten da sociedade, preocupación porque estamos a camiño aí a cabalo entre dúas leis, unha que se implanta e outra que se vai extinguir, con preocupación porque en escasos 5 días temos que poñer en funcionamento as escolas para o día 8 estar a punto, e tamén preocupación polo momento social que vivimos, non podemos ser alleos á sociedade, as dificultades das familias, dificultades económicas e todo o que trae consigo
unha preocupación é incremento tamén dos prezos do material escolar ou dos libros, é unha preocupación que tamén hai nos centros. Entón, basicamente, pois, esos serían os tres elementos nos que nos atopamos neste momento. Antonio? Hola, boa tarde. Nada, pois eu tamén podo decir que tamén estamos ilusionados, lóxicamente, por recibir a estes novos alumnos que vamos a ter no noso centro, no resto de centros, e tamén expectante por a implantación da nova lei, que isto parece que ya temos como norma, de cada 4 anos, cambio de goberno e demais, volvemos a cambiar a lei, e sempre somos o pim-pam-pum desta confrontación entre eles, nunca chegando a ponerse de acordo. Por lo tanto, que eso sí que estaría ben que se tratara. E despois, en canto ao tema de recursos e demais, pois, lóxicamente, no caso noso, sí, estamos cubertos, non temos queixa no Instituto de canto aos recursos humanos, pero sí hai outros centros que sí que parece ser que ese aumento de profesor que estaba dicindo César, que non se leva a cabo. Bueno, ahora, nós, justamente na nosa área, sabemos que hai centros que ainda lle faltan algún tipo de profesor. Entón, como equipos directivos, pois, cando ti planificas un inicio de curso con unha serie de profesorado e non te aparece cando tes, pois, lóxicamente é un problema. Iria? Segunda, que tal? Boa tarde. Bueno, nós tamén un pouco a expectativa de como vai empezar o curso. A verdade que dende as familias si creemos que este ano está sendo un pouco así máis caótico, máis raro, nos faltan libros que non hai situación, bueno, o precio do comedor tamén vai aumentar, bueno, a situación é un pouco diferente, si ben é certo que tamén aliviados e aliviadas por volver á situación prepandémica ou a nova normalidade, si queremos chamala así, pero, bueno, na verdade é que neste momento bastante expectantes a ver como se vai aplicar como van a convivir os dous modelos de norma e a ver que sucede. A verdade é que un pouco así expectantes. Bueno, daba antes unhas cifras ao xefe territorial de Educación e xusto eu vi unhas cifras que deu Comisión Sobreiras e que cifrou en 105 menos profesores para este curso. Claro, hai unha contradición nas cifras, e como temos aquí tamén as representantes das AMPAs e dos propios centros que les pode indicar se tiñan máis mestres ou máis compañeiros xusto antes da pandemia que de agora, pois creo que é importante entrar neste debate porque é algo que se fala, por exemplo, en Redondela, Instituto Mendiño, en dos que máis se está queixando desta situación. O tema do profesorado. Bien, vamos a empezar. Sí. Os dous directores que están aquí, precisamente tamén a presidenta de FUAMPAS de Vigo, teño que dicir claramente, e eles saben perfectamente, que hai un cupo de profesorado tanto para secundaria e bachillerato como hai tamén un catálogo de profesorado para primaria. Podolle dicir a vostede, podo dicirlo públicamente, que todos eses catálogos e eses cupos están cubertos. Están cubertos. Que ocorre? Que pode ser que, efectivamente, e nós temos comprobado, e sobre todo o cupo de secundaria que se fai a través número de horas que ten cada docente por número de grupo de alumnos, evalúase e dáse perfectamente o que é o resultado dos docentes que lle corresponde. É certo que pode haber algún centro educativo, como pasou no Mendiño, que había solicitado, e non me gustaría personalizar, pero xa que o sacastes, que está resolto, iso é o primeiro que temos que dicir, porque xa ten o docente que había solicitado nunha reunión que tuve eu co director, como outros centros, que eran 2 ou 3 na provincia de Pontevedra, donde solicitaban un proxecto de desenvolvemento curricular. Pero presentar un proxecto de desenvolvemento curricular, e o director de secundaria de Chapela sabe perfectamente a que nos estamos referindo, leva consigo 20 horas e leva consigo 2 ámbitos que hai que traballar sobre eles. Eso, consecuentemente, hasta que o aprueba a inspección educativa, non computa no que ocupo. Unha vez que foi aprobado e unha vez que foi asumido, entrou no cupo e xa se lle outorgou o docente que lle correspondía. No CPI de Vilaboa, que tamén estaba na área e tínhamos outro problema, tamén se cubriu. É dicir, creo que naqueles casos que estamos puntualmente falando, como nos casos de primaria, que en a inmensa maioría, temos que dicir claramente que mantemos os catálogos de profesores e en algún caso aumentámolos, e logo a min gustaríame dar datos sobre, por exemplo, sobre o tema do traballo que se estamos facendo, tanto por PTAL, e eu sei que Iria
que a presidenta de FOAMPAS pois ten unha preocupación, como teñen tamén os docentes e como teño eu, non? De traballar desde a inclusión, desde a atención á diversidade. Vamos a ver os datos de Vigo e o conxunto xeral. Mira, por exemplo, cando, bueno, normalmente os sindicatos sempre utilizan este mantra que recortamos e que non sei que. Bueno, recortaremos non é recorte, vou dicir, é un axuste de plantillas con respecto ao que había antes non que había no COVID, pero claro, eso é imposible de manter. O esforzo económico que fixo a Consellería de Educación no curso 2021-22 foron 302 millóns de euros en dotación de personal e de máis material, dos cuales hubo que cubrir, na provincia de Pontevedra, hubo que cubrir 1.247 docentes que en algúns casos era el sustituto del sustituto del sustituto durante todo o tema da pandemia. Eso, evidentemente, non é posible de manter, nin é necesario a día de hoxe, con circunstancias que nos moven actualmente a ter este recorrido que xa é a normalidade. Vale? Entonces, a día de hoxe, mira, por exemplo, en Vigo, estamos aumentando unidades en centros de Vigo. Estamos aumentando 8 en educación infantil, 14 en educación primaria, 1 en educación especial, 2 na ESO, 1 en bachillerato. Total, 26 novas unidades que hai que dotalas. Aquí, el señor director, mi amigo Juan Carlos, en Chas Benvibre, se le dota de 2 unidades de educación infantil. Certo? Sí, 1. 2. A mí costame 2. Sí, bueno, con respecto ao catálogo son 3, 2, vale. Sí, claro, hai que falalo todo. De 3... pero o catálogo teña son 2, polo tanto, e aí dotase de profesorado. E, consecuentemente, non estamos falando do que dicen os sindicatos, non? Que volvo a insistir, bueno, me parece moi ben, cada un ten o seu discurso, pero a realidade é totalmente distinta e diferente. A continuación de todo isto, estamos falando de unidades, no que é o conxunto da área metropolitana de Vigo, por decirlo non entender, a zona son 35 unidades máis. E logo, tamén hai que falar das diminucións, porque claro, aquí temos un problema que a min gustaríame poñelo encima da mesa, que é o que nos condiciona en moitos casos e o que nos vai a condicionar no futuro, é o problema demográfico. Ese é o problema demográfico. O problema demográfico é un problema tremendo, un problemón. É dicir, en Vigo hai que falar de que en 3 anos quedaron 1.247 vacantes sin cubrir. Pero o ano pasado quedaron outras 1.200, é dicir, en 2 anos hemos perdido 3.000 casi alumnos de educación infantil, consecuentemente con elo, eso merma unidades, pero non vamos precisamente a facer ningún tipo de recorte de profesorado. Ainda tendo menos alumnos, mantemos as unidades, e en algúns casos fanse mínimos, pero fanse agrupamentos, con lo cual, hombre, non creo que sea esa precisamente o mantra. En primaria, seguimos falando de catálogos e o demais que se cubren no sentido de que hai catálogos con 6 unidades, con 12 unidades e con máis. É dicir, vamos a ser claros, línea 1, línea 2, línea 3 e línea 4. Línea 5 solamente conozco un que se aproxima, que é un colexio de Salceda de Caselas, que é o Altamira, que por a súa crecemento demográfico, que por certo, este ano vamos a establecer no IES, por primeira vez na historia de Salcedo, o bacharelato que teña todo o dereito de facelo, o sea, teña o dereito de telo. Pero non é do fixo, e vámonos facer. E eu ser un compromiso que tiña ca comunidade educativa de Salceda de Caselas, porque entendo que efectivamente era unha de xusticia, totalmente telo. E consecuente, pois, eso nos leva. En resumidas contas, para que todo o mundo teñamos opinión, non coincido para nada co mantra este, que é o de sempre todos os cursos, para nada. Creo que ademais demostran os feitos dunha oposición que se acaba de sacar agora, que foron 2011 plazas que se van a incorporar esos docentes, 2011 plazas que se van a incorporar esos docentes, que para ano que ven faremos un proceso selectivo como marca a LONLOE, que é para 1.500, que é de concurso competencial e concurritivo, para que a quen vai a favorecer fundamentalmente son os interinos, todo hai que dicilo, e logo o seguinte curso habrá que facer o terceiro. Con lo cual, tendo menos alumnos, temos máis docentes e cubrimos as plantillas. Por lo tanto, hombre, pode haber algún caso concreto, non diga non, pero eu sempre estou aberto na xefatura territorial a recibir queixas e demandas. Se son xustas, atenderémolas e daráselle o que lle corresponde, e se non o son, tiráselle porque non se lle dan. Vale.
Bueno, a ver, os demais, tedes agora, despois desta larga exposición de motivos. Eu primeiro, por aclarar que tiñamos razón os dous, o sea, administrativamente son dúas unidades, a efectos prácticos é unha aula mixta que se conforma de dous unidades, son 18 alumnos que corresponden a dúas cidades diferentes, pero administrativamente son. Neste sentido, podo decir que, bueno, no noso centro este ano sí que se cumpriu o catálogo, o ano pasado quedámonos por debaixo do catálogo, e, bueno, pode ser real que en moitos casos hai asustes que por parte das comunidades educativas se percibe como unha mingua nos seus recursos e que os centros educativos e os directores queremos ter os mellores recursos posibles para atender aos nosos alumnos. Entón, sí que os datos que dixo César son os que hai, pero que tal como están as cousas, tal como evoluciona o alumnado, sí que hai un punto onde pedimos ou xa o temos falado, que se potenciara o que é a atención á diversidade. É un tema onde a veces nos vemos un pouco coxos na dotación que temos de PTs, ALs ou orientacións, incluso as orientacións compartidas entre centros, porque, desgraciadamente, cada vez son máis as necesidades educativas que hai, cada vez nos costa máis chegar ao alumnado pola propia evolución da sociedade, por non sei por qué, pois as aulas non son, hoxe en día non son como antes, non é como fai uns anos, cando nós éramos pequenos, que se entendía un aula, 25 alumnos, un profesor, un material curricular, un libro e pouco máis. A día de hoxe as aulas son diversas, os modelos de ensino que estaban funcionando fai anos cada vez hai que cambialos, as demandas da sociedade cada vez son maiores, as familias, todo o mundo entende de todo o mundo entende de educación, ese tamén é un problema que temos, todo se discute. Estamos en continuo cambio, pero non só polo cambio de lei, a sociedade cambiou. Non ten nada que ver a sociedade que nos atopamos hoxe ca prepandémica, a evolución dos medios de comunicación, a digitalización. Todo eso require que estemos continuamente, teñamos que adaptarnos a novas exigencias. O que atopamos nos centros que non damos, que o profesorado e os recursos non damos. Entonces, claro, a nosa misión é reclamar o máximo posible. Sí que os catálogos están cubertos, pero nos gustaría que se incrementara a dotación de por exemplo, PTs e ALs. E despois hai un programa que deixou de funcionar, que sí se nota nos centros, que son os contratos programa e ARCO. Eran tamén un profesorado de apoio que, bueno, se dice que era financiado con fondos europeos, que ahora non os hai, pero sí que era un personal de apoio que axudou bastante os centros a atención á diversidade. No que respecta ao resto, como eres o presidente de centros públicos, o resto tamén ten o catálogo cuberto? A ver, é obrigada a Consellería a cubrir os catálogos, non? Sí que temos constancia de que algúns centros este curso sufriron reduccións, pero, bueno, máis que nada por la baixada de natalidade. Entón, a ver, os centros estamos loitando día a día para manter os nosos catálogos e o noso alumnado. A realidade é que a natalidade cada vez é peor, e que os datos que nos están dando, que estamos vendo, por exemplo, os nacementos do ano pasado, son aínda inferiores. Entón, que isto non vai mellorar. Estamos aí nesa situación. Entón, os centros loitan día a día por matrícula, eso está claro, e sabemos que no momento que teñamos menos matrícula, corre o risco de perder profesorado. Tamén é verdad que ao mellor o que se precisaba era unha reducción de ratios, o sea, aínda que na realidade en moitos casos non se chegan a ratio, pero sí hai casos onde as ratios están cubríndose aí xustas, entón eso era un momento mellor de aproveitar eso e entender que tamén na actividade nunha clase hoxe en día non intervén só un docente, hai clases onde interveñen máis docentes de apoio, bueno, diferentes formas de traballar que non teñen nada que ver cas que había fai anos. A ver, Antonio. Nada, pois eu creo que o quiz da cuestión, creo que, vamos, si que buscamos calidade educativa e demais, como estamos intentando conseguir, pois, lóxicamente, é moi importante o que acabas de decir, o da ratio é fundamental, é dicir, se temos unha ratio moi alta, onde no caso da ESO non contan nin os repetidores por aula, se temos 30 rapaces e con cada unha con os problemas determinados e con a diversidade que pode haber unha aula, pois, lóxicamente, aí é onde estamos. Entón, que non haxa ese recorte porque se baixan matrículas, pois eso é o ideal, que se siga mantendo as aulas, ainda que sean con menos alumnados, e non intentar agrupalas para que haxa menos cantidad de aulas. Entón, eso creo que é o quiz, é dicir, si a lei plantexara esa baixada de ratio, pois creo que melloraría en todas as situacións. Por aí,
Sí, porque vos, por exemplo, teredes algún curso con 30 alumnos, ou máis? Pois no segundo bacharelato temos un curso de 33, a ratio de 35, pois estamos chegando a 33. Entón, por exemplo, aí ben é verdad que moitas asignaturas sí que se van a dividir, porque son moitas optativas, pero un profesor de lingua castelana se encontra con 33 alumnos. E os segundos tamén están por aí, 20, tanto casi 30. Entón, sí que... Sí. Iria, a ver, dende Foampas. Bueno, eu dende Tes moito apuntado aí no papel, por eso. que non estou de acordo co discurso este de que a culpa é da natalidade. Eu creo que temos que empezar a cambiar un pouco o chip e non facer debates absurdos co tema da natalidade. Me refiro que, vale, a natalidade baixa para todo o mundo, pero o concerto, o que se lle dá concertada, sigue aumentando. Se quitan líneas na pública, aumenta na concertada. Eu creo que é o momento de discutir se ten sentido o modelo de concertada que temos. Se efectivamente temos menos natalidade, discutamos de verdade por que sigues convivindo con nos a concertada cando agora non tería sentido porque non temos un problema coa natalidade. Entón, demos o debate real de que habrá que eliminar diñeiro para os concertos, haberá que eliminar concertos e darllo a pública. O que non ten sentido é que vexamos como, por exemplo, no Picacho perden líneas e, sin embargo, lle aumenta o cole concertado que teñen enfrente dúas máis. Entón, falamos de que temos un problema da natalidade, que temos un problema con as matrículas, pero as escolas infantís están a rebosar con lista de espera. E onde acaba esas familias que non están na escola pública e despois temos os problemas que temos. Entón, eu creo que temos que dar o debate de verdade e discutir se ten sentido, agora, neste momento, tal e como está a natalidade, seguir co tema dos concertos tal e como temos. Entón, eu creo que ese é o debate real. O resto é facernos trampas ao solitario, porque, efectivamente, a natalidade é a que é e habrá que cambiar o modelo se queremos no ensino público. Entón, para min, me parece que ese é o debate que temos que ter e que teremos que afrontalo con tranquilidade, sosiego e ao longo do tempo, porque non se vai arreglar en un día nin en dous, eu creo. E despois, bueno, eu coincido tamén co tema da reducción de ratios. Eu creo que vimos que o modelo que reducía ratios funcionou no tema da pandemia. Vimos que moitos rapaces e moitas rapazas que podían ter quedado atrás cando son máis, este ano non quedaron. E entón, bueno, é normal que dentro das familias, por exemplo, exixamos e queramos que se manteñan o nivel de ratios que se fixeron ata agora. É certo que a Consellería fixo un esforzo, é evidente que fixo un esforzo económico porque hubo máis profesorado, pero entón eu creo que o lógico se fixo que se siga mantendo porque é un modelo que funciona. Entón, se é un modelo que funciona e a comunidade educativa estamos máis ou menos de acordo en que non debemos ir a ratios de 34, 35 como hai en moitos coles ou en moitos institutos onde só hai un orientador para 750 alumnos, non ten moito sentido que eso se siga mantendo. Entón, é certo que temos carencias que habrá que analizalas e velas. Entón, eu se coincido en ese discurso de que se eliminaron recursos porque nós queríamos que se seguise mantendo o que había na pandemia, que é o lóxico. E despois, bueno, non estou un pouco de acordo con a afirmación que fixo Juan Carlos co tema de que as familias discutimos máis as cousas. Non é que discutamos máis as cousas, que tamén, sino que eu creo que ora existe máis implicación das familias por a participación e por estar e por o que sucede na escola. Se vamos ao modelo, eu penso no modelo que tiña eu cando estudiaba, a implicación das familias era moita menor da que hai agora. Entón, neste momento, a xente sabe, reclama, pide e quere facer cousas e participar e saber que o que pasa na escola, porque non esquezamos que as nosas criaturas pasan 8 horas na escola, que é moitísimo tempo, e algunhas, por desgracia, 9 porque van a madrugadores. Entón, é normal que haxa certa implicación e eu me alegro de que algunhas familias se impliquen, porque senón aquí mal iríamos. Entón, bueno, eu de verdad que creo que é un problema que temos que ver, o tema do concerto. A ver, se han sacado varios temas aquí en riba da mesa. Sí, no, vamos a ver, hai cosas en que efectivamente podemos estar de acordo e outras que non estamos, pero hai unha que temos que partir da base fundamental, é dicir, aquí temos unha lei que se acaba de aprobar agora, que é a LOMLOE, que se aprobou en Nadal, do ano 20, que se aplica 15 meses despois, cos seus problemas curriculares e todo demais. Eu creo que podía haber sido, efectivamente, non digo que non, que a ratio se baixara, e creo que podía haber sido unha oportunidade moi importante de que se houvese feito un pacto de Estado, que sempre se demanda e sempre se fala, entre todas as forzas políticas e entre as comunidades educativas e, sobre todo, cos representantes tanto sindicais como a parte docente. Non se fixo. Bueno, ao non facerse, o que se mantén é que as ratios, e vos sabedelo perfectamente, son en primaria 25 alumnos
E en secundaria e bachillerato, en secundaria 30 e en bachillerato podemos chegar hasta 33, 35. E permite un 10% máis de aumento desas ratios se se chega con informe favorable. Por lo tanto, é dicir, podemos estar de acordo, pero a LONLOE que tuvo esa oportunidade feita polo Goberno Central non o fixo. E se perdeu unha oportunidade, por exemplo. En cuanto a Galicia, eu teño que dicir que somos das ratios máis baixas que temos no conxunto de España, no conxunto do Estado. A media en Galicia é de 20 alumnos, o 76,8% das aulas en Galicia teñen 20 alumnos ou menos. Efectivamente, no que as cidades, como pode ser en Vigo, e non todos os colexios de Vigo, nin en todos os institutos de Vigo, do que estamos falando, chegas a ter as ratios de 25 alumnos. En algúns casos xa quixeran, están demandando que isto ocurrise. Por lo tanto, creo que o problema demográfico sigue existindo, témolo aí e non podemos obvialo. Depois hai outros parámetros que fala Iria e outras circunstancias que, bueno, que ahora tamén explicaremos. Eso, dous. No tema de inclusión, hombre, acabamos de falalo, eu creo que a min este é un dos temas que precisamente máis me preocupa e máis me enche no sentido de dos cuales motivado como xefe territorial, que é cubrir as necesidades de atención e diversidade. A Consellería de Educación sacou unha normativa, unha orden de setembro do 21, precisamente onde marca as pautas claramente dun decreto sobre atención á diversidade. E sobre esa atención á diversidade marca o que son as necesidades específicas de apoio educativo, as que son as necesidades de educación especial, as que son as necesidades de persoas vulnerabilidade económica, etc. 5 casos completos, as de altas capacidades e todo demais. Con eses datos encima da mesa e co traballo que hai que facer, puxos en marcha e ponse en marcha un tema de apoio a esas iniciativas de PTs e eles. Como a mí me gusta dar datos concretos, voy a dar os datos de profesorado de PTs que se marcaron aquí nos centros de Vigo. De PTs aumentáronse por encima de catálogo 24 profesores de pedagogía terapéutica. En AL, que son especialistas de audición e linguaxe, 14. Total, 38 novos especialistas que van a actuar sobre estas novas necesidades educativas. Coincido plenamente cos tres intervientes de que os casos de necesidades educativas, tanto de apoio educativo como necesidades educativas especiales, aumentaron vertiginosamente. Desgraciadamente, aumentaron. Os motivos non o sei, pero aumentaron. É dicir, cada vez temos máis nenos con problemas TEA, cada vez temos máis nenos con problemas de TDAH, cada vez temos máis problemas con problemas motóricos, etc. E iso, evidentemente, hai que recollelo e telo en conta. Por eso se fixo esta modalidade. Isto permite que nas aulas, tamén o que pido é que os recursos se optimicen. É dicir, que un profesor de PT está para dar a oportuna intervención que necesita co seu grupo. E o profesor da L tamén. O que non pode ser, e xa non é o primeiro caso que nos encontramos, que non cumple ese obxectivo. E logo está o resto das plantillas docentes que non cubrindo horarios das 25 horas, tanto en primaria como en secundaria, pois cubren esas necesidades de reforzo educativo, de apoio educativo puntuais, sobre todo en materias instrumentais de lingua e de matemáticas. Dito isto, perfectamente de acordo co que acaban de dicir eles, pero quero suliñar que por parte da Consellería de Educación estamos facendo un esforzo enorme no tema de inclusión, no tema de apoio ao que é o conxunto da nova normativa, non disminuindo, sino mantendo catálogos e aumentando. E con respecto ao que me dice Iria, bueno... Breve que temos que ir a publicidade. Breve, é un minuto nada máis. Efectivamente, nós non fixamos a LODE. A LODE fixo o Partido Socialista con Felipe González, que era a Lei Orgánica de Dereito á Educación, que foi a que marcou os concertos. A actual LONLOE tampouco suprimos concertos educativos. Sin embargo, podo che dicir que nesta xefatura territorial, cando se firma un concerto que son precisamente, pídolle o informe preceptivo o inspector de educación da zona, si temos oferta pública en exceso frente á privada. E este ano, a primeira vez, e vos me parece que sodes coñecedores, que se fixo unha folga por parte dos concertos contra a Consellería de Educación, porque se lle quitaron concertos. Por lo tanto, e iso non o podes obviar, porque además a manifestación fixo en Santiago. Por lo tanto, dentro da racionalidade que temos que ter,
e de un programa que se chama Vendo como evoluciona o tema demográfico, se podemos ampliar o tema do ensino público, é dicir, de desviar ese alumnado e darlle aos pais esa opcionalidade, que tamén teñen unha libre elección de centro que lle ampara constitucionalmente, pois combinar e equilibrar todo eso. Pero por outro dicir, e podo dicir aquí aos representantes, que desde logo desde esta xefatura territorial e da Consellería de Educación, nós, cando temos un exceso de oferta por ensino público, desde logo non aumentamos os concertos na enseñanza privada. Outra cousa é que os concertos da privada que agora están cambiando se pasen a outros ciclos formativos, e iso é diferente. Tenemos que hacer ahora sí, a pausa publicitaria e continuamos neste Vigo Debate.